Carmen Quinteiro figura xa como unha das mellores mestras de toda España. A escritora e profesora pontevedresa acaba de ser nominada á cuarta edición dos Premios Educabanca. Este galardón é moi especial para todos os mestres, xa que son as familias e os alumnos os encargados de enviar as candidaturas. Uns premios que este ano contaron con máis de 1000 propostas. Ni me considero a mellor, nin que o meu traballo sexa o mellor, nin nada polo estilo, pero que che digan queremos, non? Que lles faga ilusión, porque isto xa che digo, é un premio que se convoca cada ano, pero que as familias son as que teñen que buscar información, cumplimentar un montón de formularios, estiveron meses. Eu sempre presumo de que coñezo todo o que fan, coñezo as familias, os meus alumnos e alumnas, non porque estiveron meses pedindo certificados na escola, cubrindo cousas e eu non tiña nin idea. Bueno, estou feliz, claro, estou feliz. A verdade é que si, eu xa considero que o premio para mí xa está. A trayectoria de Carmen Quinteiro é xa coñecida na cidade. Tras máis de 20 anos educando aos máis pequenos, esta mestra ilusiona cada ano a todos os alumnos da Xunqueira 1 cun proxecto no que a natureza, a arte e as emocións son os tres piares fundamentais. Aparte do que hai que traballar, que están aí o temario, o famoso currículo, eso tamén, pero partindo dese currículo buscamos pequenas fisuras onde podamos entrar e divertirnos un pouco, porque senón é un pouco aburrido. Así a palo seco, os temas son un pouco aburridos se non lle das unha pequena volta. E para darlles a volta, sempre hai que preguntarlles ao grupo: isto como podemos facer para aprendelo mellor? Alguén ten algunha idea? E sempre hai ideas, sempre. A pesar de ser seleccionada como unha das mellores profesoras de España, Carmen está convencida de que o seu proxecto non sería o mesmo sen a curiosidade que demostran os máis pequenos nas clases, porque sen dúbida a curiosidade é o gran motor da aprendizaxe. Todo é obxecto de preguntar, saber, querer saber máis. Nós utilizamos moito a saída polo centro da cidade. Pontevedra ten a calidade de que podes camiñar por donde casi todo o espacio. Hai moita xente que está a traballar nas rúas e esos son os mellores mestres. Carmen asegura que este recoñecemento foi moi gratificante para ela, porque con el sentiu unha vez máis a complicidade das familias. Esa complicidade a mí como mestra me dá máis seguridade, porque que haxa un premio non vai cambiar a miña forma de facer as cousas, pero si cando poda ter medo ou haber algo que me diga, venga, vai, que sí, que xa che dixeron que se podía, entón, bueno, eu o premio xa o teño, por iso che digo que xa está, eu xa sei que se pode seguir por aquí. Entón o resto é chulísimo, o vivilo, é maravilloso, pero o meu premio eu xa o teño. Tras converterse nunha das finalistas, Carmen terá agora que enviar os seus méritos, que serán valorados polo Comité de Baremación. Finalmente será o 10 de xaneiro cando se dé a coñecer o nome do mellor docente de España. Pero independentemente de quen o consiga, Carmen sempre será a gañadora para eles.